Ola, hoxe máis tarde do habitual. Ola. Hoxe estivemos moi a gustiño traballando unha boa temperatura, porque aquí, non sei noutros sitios de Galicia onde nos esteades vendo, igual hoxe xa vos refresco un pouco, pero aquí é... Se vai notando unha no, temperatura exterior. Aquí é o inferno. Sí. Entón, queríamos gravarnos o noso xoc cando saíamos á rúa, cando montemos no coche. A ver que vai ser isto, como o coche. Eu olvidei-me de poñerlle o parasol. Eu tampouco. A ver que temperatura temos no coche cando... Debe estar bonito o volante. O asiento. Bueno, pois agora veredes como é ese momento. O de Portugal pensei. A ver, bueno. Bueno. No, que estamos a sombra, que estamos a sombra. Espera, a ver. Ay, wow. Un poco a calor igual. Llega calor. Sí, mirade o pero se está como está nublado. Bueno, a ver que temperatura fai. Bueno, esperaba máis azote de calor. Eu tamén. Pero chega lle ben, pero claro, como non está o sol queimando, pois mellor. 35 graus a esta hora. Aí temos a Alba. Adeus, Alba. Non quere entrar no coche. Que se resiste a entrar aquí. Estás tamén facendo operacións para entrar. Uf, veña, vou. Pouco a pouco. Bueno, pois xa estamos aquí dentro. Despedimos o vídeo por hoxe, a ver se sobrevivimos. O volante queima. Bueno, non moito. Nada, 35 grados, xa vedes. Isto é o que nos espera. Non ten pinta de baixar pola noite. Que refresque mañá, a ver. Ata mañá. Chao. Mañá.